Todo sigue tranquilo, en parte pois por gracias a ese labor das quitaneves, que, como xa vos dixen antes, nós cando viñamos por arriba viñamos detrás delas. Por aquí atópome cunha familia que tamén me conta un pouquiño o mesmo. Que tal, bo día? Gracias ás quitaneves podemos chegar aquí ao Cebreiro, non? Puedes tener por seguro que fue gracias a las quitanieves. Pero la carretera tampoco está tan mal. Y subimos detrás de la quitanieves y llegamos aquí y vimos esta estampa tan maravillosa que ya se nos quitó hasta el frío. Quitouse ata o frío, e se non entramos aí a tomar un caldiño, verdad? Eu tomei un té que estaba moi ben preparado, os demais café que dicen que estaba riquísimo, aí no bar ese que non sei como se chama, pero a verdad que é impresionante ver esta estampa tan maravillosa. Estábamos asentados en Becerreá, na casa, ao lado da chimenea, e dixemos: "Vamos ao Cebreiro porque ten que nevar". Esta é unha maravilla. E sí que neva. Vou falar por aquí tamén con esta xentiña que veñen dende Sevilla pois para ver esa neve. Contábasme que era a primeira vez prácticamente que vías unha estampa como esta. Sí, la verdad que en Sevilla poco nieva y tenía muchas ganas de ver nieve y se lo pedí a mi padre y hemos subido. Y la verdad que está genial y es precioso. Pero por favor, Martín, aténdeme aquí, mirade para os pés desta moza como ven aquí para vir a neve. Mira, faced a comparación. Belén Vara, botas de agua, pero con peliño por dentro, porque fai falta. E aquí, Paula, un pouco despistada para vir a neve. Bueno, estoy pasando un pelín de frío, pero nada, llegaremos a casa y una ducha caliente en la chimenea y todo tiene solución. Efectivamente, non hai problema por iso. Moi ben, moitas gracias. Pois, compañeiros, eu vou mir despedindo, pero xa vos digo que non marcho daqui do Cebreiro sin montarme nesta zorra e deslizarme por onde me deixen.